É unha lei necesaria, pero que chega tarde, non? Eu creo que aí perdimos 12 anos. Creo que é unha lei que falta moito diálogo, non se falou co sector, non se falou cos agentes sociais, cas empresas agrarias, cos sindicatos. Ven así de repente, voto de menos que a presente o Partido Popular como grupo e non o goberno, porque se a presente o goberno habría un estudio económico e financiero que é o que creo que pode impedir que isto se lleva parado. Es decir, pode ser fogo de artificio, a menos que haya unha implicación económica importante, non? E creo, ademais, tamén que se van a apoyar, basicamente, os polígonos agrarios de iniciativa privada, con fondos, en cambio, os asociativos de agricultores e agricultoras, vai haber, ao mellor, unha escasez económica para apoyar. Por tanto, temos dúdas de que sea unha aplicación real.